O hospital psiquiátrico máis duro de toda Europa atopábase en Galicia, en Lugo, en Castro Ribeiras de Lea, o hospital psiquiátrico San Rafael, que alberga historias completamente arrepiantes. Algún valente atreveuse a visitar o lugar que está abandonado dende o seu peche en 2012. Aquí vai a historia contada por un asturiano que decidiu facer unha visita a este hospital psiquiátrico coñecido no seu momento como o manicomio de Castro. Estrada Luz 113. Así lucía o hospital psiquiátrico San Rafael cando aínda tiña actividade. Unha imaxe que contrasta coa situación actual do lugar, que pechou en febreiro de 2012 sen ter ningún uso novo. No seu momento, aló pola década dos 50, foi creado para a atención de persoas con enfermidades mentais. Agora é un lugar abandonado que esperta curiosidade e que os máis valentes se atreven a visitar. Este foi o caso de Guillermo, un asturiano das Cuencas Mineras que xunto aos seus amigos decidiu viaxar ata Lugo para descubrir este lugar do que tanto ira falar. Destaca que o que máis lle impresionou foi o vestíbulo e esa escaleira en forma de caracola que subía ao primeiro andar. Era coñecedor de diferentes historias ligadas a este lugar, como o caso sonado de Virtudes, unha rapaza sometida á tortura polos seus pais e que chegou a ingresar neste centro, onde foi quen de arrincarse os seus propios ollos. Da visita destacou o grande que é este complexo, destacou tamén a de grafitis que hai en cada unha das estancias e eses corredores estreitos que xeraban certa sensación de asfixia. Recoñece que non sentiu un medo como tal, pero sí unhas malas vibracións enormes. Considera que posiblemente se debían a que xa con anterioridade coñecía diferentes historias arrepiantes que sucederon neste lugar. A día de hoxe este edificio continúa abandonado. Aínda se agarda por esa proposta do goberno de convertelo nun centro de acollida de protección internacional, o primeiro en Galicia. Eti, xa escoitarás falar do psiquiátrico de San Rafael.